sesión número 9 de actividades físicas Eu fico na casa. Imos aló. Para as actividades físicas de hoxe imos a precisar vasos. Neste caso, vasos de plástico. Eu tiña estes a man na casa, pero vos podedes empregar os vasos de plástico que vos quedaran de restos, por exemplo, de celebrar os aniversarios, ou incluso ir almacenando os vasillos de iogur que consumides estes días para poder empregalos. Para a primeira actividade de hoxe imos a facer unha torre cos vasos. Neste caso, como os meus son de cores, o único que me importa é o vaso de arriba de todo. É o único que non está repetido, é de cor azul. Vos, se tedes todos os vasos iguais, o único que tedes que facer é distinguir o vaso que vades a colocar en riba de todo. Imos a traballar a coordinación manual e a agilidade e a rapidez das mans. O que imos a facer é mover todos os vasos cara arriba, ata volver a conseguir que o vaso azul quede de primeiro. Deste xeito. Conseguir! Eu acabo de empregar a miña man esquerda. Podedes intentalo primeiro con unha man, despois ca outra, ou incluso combinando primeiro unha man e despois a outra. Practicade para conseguir facelo cada vez máis rápido. Tamén podemos competir con outra persoa para ver quen o fai máis rápido. Preparados? Listos? Xa! Cando compitamos con outra persoa, podemos facer o que vos comentei antes. Primeiro utilizar a man esquerda, a man dereita, ambas mans e ir complicando o xogo, engadindo ou quitando vasos. E xa sabedes, independentemente de quen gane ou quen perda, sempre felicitamos e nos decimos ben xogado. Para a segunda actividade de hoxe, imos a precisar un vaso e unhas pelotas. Neste caso vou empregar pelotas de ping-pong, pero vos podedes empregar calquera pelota que teñades na casa, por exemplo, unha saltarina ou calquera outra pelota pequena, de acordo? Do que se trata é de intentar lanzar a pelota e que o noso compañeiro a recolla co vaso. Se empregades unha pelota de ping-pong, unha saltarina, que botan moito, tedes que ter cuidado a hora de lanzalo, sobre todo a hora de recollelo, vale? Para que non saia do vaso impulsada para fora. Probade a intercambiar os papéis. Como vedes, se as pelotas botan moito, podedes aproveitar unha vez que están dentro, tapar a man para que non saian disparadas, de acordo? Podedes intentar lanzar a pelota sin que dé ningún bote. É un pouquinho máis complicado, sobre todo porque rebotan moito. Entón, tede paciencia e probade. Podedes colocar varios vasos sobre a mesa, sobre o chan, sobre unha superficie plana e intentar encestar como vos prefirades, botando ou sin botar. Probamos. Como vedes, non é nada doado. Non perdade a paciencia e intentade. A terceira actividade de hoxe consiste en darlle a volta aos vasos. Collemos uns cuantos, podemos empezar con 3, e temos que colocarlos boca abaixo, sobresaindo un pouquinho da mesa, deste xeito. E o que temos que facer é, ca palma da man, darlle un toquiño e intentar que quede en pé.
Valería tanto de cu para baixo como de cu para arriba. Xa vedes que non é doado. Deberedes intentalo un montón de veces e practicade o maior número de vasos que podáis. Podemos competir entre nós a ver quen logra manter o maior número de vasos en pé. Imos a ver. Agora que xa practicamos, imos a empregar esta técnica para xogar ao 3 en raya. Precisamos un taboleiro con 9 cadrados, neste caso 3×3 para situar os vasos, e 3 vasos de cada cor. Neste caso, se non tedes, aproveitade os vasos de iogure diferenciados ou os vasos que teñades pola casa para identificar os dun xogador e os do outro. Colocaremos os 3 vasos boca abaixo. O que temos que facer é intentar, ca técnica que estuvemos practicando, que o vaso quede de pé. Cada vez que un vaso nos quede de pé, poderemos incorporalo ao taboleiro e intentar facer 3 en raya cos nosos 3 vasos antes que o noso contrincante. Preparados? Listos? Xa! E xa sabedes, actividade física e a ficar na casa.